A antiga fábrica de curtidos da Chaínza vai camiño de converterse non só nun referente patrimonial e turístico, senón tamén nun centro neurálxico onde se concentren varios servizos. Ademais do albergue de peregrinos, o conxunto de naves albergará un local para a mocidade e un centro de día para maiores. A construción de un albergue de peregrinos que supón un investimento de preto de 500.000 euros que está executándose na actualidade e que ten prevista a data de remate no mes de outubro do 2024. Paralelamente estánse levando a cabo as xestións para conquerir os fondos para o acondicionamento dun local para a mocidade utilizando outro deses edificios da antigua fábrica de curtidos da Chaínza e tamén a construción dun centro de día na localidade de Noia para dar servicio a aquelas persoas tanto dependentes como persoas maiores que queiran facer uso do mesmo e tamén cunha unidade para persoas con demencias ou Alzheimer ou outras discapacidades psíquicas que tamén podan ser acollidas dentro desa instalación. O Concello de Noia aposta así pola posta en valor deste conxunto patrimonial que implicará un importante investimento nas vindeiras anualidades. No caso do albergue turístico ten que entrar en funcionamento ao longo deste ano 2024, pero a construción do local para a mocidade e tamén o centro de día pois serán investimentos que se materialicen ao longo das anualidades 25, 26 e 27.